Calquera persoa que veña por primeira vez ao Polideportivo del Viña se cadra pode pensar que estamos ante unha pista multideportiva de última xeración, con un campo para facer carreiras de obstáculos, cunha pataqueira para facer trail, ou incluso, no caso da pista cuberta, cunha cova para facer espeleoloxía. O que temos, en realidade, é unha pista polideportiva que está caendo a cachos. A realidade é que o Polideportivo del Viña está en moi mal estado. As persoas usuarias queixámonos das pingueiras na pista cuberta, tamén nos queixamos do estado dos vestiarios, hai casilleiros, hai armarios que están rotos, o propio aparcadoiro que está inzado de fochancas, o campo de fútbol cando chove anégase. En outubro de 2022 a Xunta publicou que se asinaba un novo contrato e que a concesionaria do Polideportivo del Viña, como de Agra 1 como da Sardiñeira, tería que facer un investimento de 5,5 millóns de euros para acondicionar as instalacións. Este investimento a día de hoxe non tivo lugar. A consecuencia de non comezar a execución en prazo é que habería que volver a pedir esas licenzas, o dilatando no tempo unha vez máis a resolución ao problema. Dende o BNG da Coruña nos queremos exixirlle a Xunta que cumpra coa cidade e queremos exixirlle ao goberno local que comece tamén a exixirlle a Xunta que se faga cargo das súas instalacións, que faga cargo dos seus servizos, no que ten que ver coa sanidade, no que ten que ver co aeroporto, no que ten que ver co futuro desta cidade.